Na reunión da Xunta Local de Seguridade, na que ademais do subdelegado do Goberno na Coruña, Jorge Atán, e do alcalde, Xosé Lois Piñeiro, tomaron parte representantes das forzas e corpos de seguridade do Estado, así como tamén Policía Local e Protección Civil. A xuntanza tiña como principal finalidade abordar o dispositivo especial de seguridade previsto para esta vindeira fin de semana, co gallo da celebración das festas do Divino Nazareno, na que se prevé unha participación dunhas 40.000 persoas. Precisamente debido a esa aglomeración de xente, fundamentalmente o domingo, que virá a tomar parte na procesión das mortallas, dende a subdelegación do Goberno e tamén dende o propio Concello, creuse convinte aumentar o número de controis ese día, para evitar na medida do posible calquera incidente. Neste sentido, impedirase o acceso de vehículos á zona pola que discorrerá a procesión. No transcurso da xuntanza analizouse tamén a evolución da seguridade cidadá a nivel municipal, que se mantén en liñas xerais nuns niveis baixos. Aínda así, no último ano notouse un lixeiro aumento no número de delitos, na maioría dos casos pequenos roubos, en concreto de móviles, polo que se fai un chamamento especial á poboación para que extreme as precaucións durante estas datas festivas. Tamén se veu incrementado o número de denuncias neste último ano na Pobra por delitos cibernéticos.